Buño. Que fan? Far. Que fan na olería de Buño? Faro. Bien. Donde está Buño? En? Mal? Tica. Moi ben. O vago sal as cateas e o vago se llama vagueiros. Como se fai o barro? Con pedra, pasaré de polvo, remexe con agua e fase barro. E fase a bola. Esta é unha oleira que traballa co barro. Usan un torno ou de pedal ou de girar co pé. Usan as mans para traballar e usan para pintalas os esmaltes. Primeiro metemos no secador, pois no forno, e despois se venden as alfalfarías ou as o falsete é para facer o globo. Dani, a túa calé? Como se chama esa? Sella. A sella, para que sirve? Para levar? Agua. O porrón sirve para beber a agua por un lado e botalo por outro. A queimada é para queimar para bebera, para que se fuera entonces salga fuera das bruxas. A virardeira, esta é a virardeira, é para facer a tortilla. O forno de forte é un museo. É onde facemos o barro. A olería de Buño forma parte de artesanía de